que o galego é a nosa lingua propia, insisto, é que debemos cuidala, porque é a lingua que falaban pois moitísimas persoas, non? De feito, o portugués ven a ser galego. Brasil fala case que galego. En África hai moitos países que falan galego. Por que? Por aquelas épocas dos países conquistadores, non? Que iban a expoliar a riqueza, pois tamén impoñían o seu idioma, e aí quedou o galego en moitos lugares. Por lo tanto, o galego é útil porque nos pode servir para falar con millóns de persoas fora do noso país. Quero dicir con isto que o galego é unha lingua que ao mellor ainda podedes coidar no futuro e que podedes dar o paso. Eu coñezo moita xente moza que falou galego cando cambiou do entorno da infancia, a maioría cando foi á universidade empezou a utilizar o galego moito máis. E tamén vos dixo unha cousa: a única forma de que o galego sobreviva como lingua viva é que todas e todos vos convirtades en neofalantes, non? Ao revés, o mundo ao revés, moitos teñen de todo, uns poucos vão ao Corte Inglés. Miña nai non me berre, que nun futuro irá a casa. Miña nai non me berre, que estive cunha rapaza. Señora, perda, coidado, somos pobres pero honrados. Señora, perda, coidado, lo que temos, lo que damos. Somos de familia pobre, todos traballadores, non lle damos a lingua, non pedimos favores. Rapaciña do meu tempo, chamácheme faz pan, durme comigo unha noite, falamos pola mañá. Bueno, hola, eu son Laura Romero, de profesión son ilustradora, ainda que tamén hai xente que di, pues, tamén eres música e tal. Bueno, eu a música non a teño como un traballo central para mí, senón que todo xira ao redor da ilustración. Con 25 foi daquela cando decidín facer os proxectos e sobre todo expresarme por redes sociais en galego, o sea, aos 25 anos, para que pois fagades unha idea. Eu agora, a violencia non, pero quero dicir, un lápiz, a música, o teatro, a escritura, o que sexa, para berrar contra todo eso que non consideré de susto, vale? Ainda que na casa vos digan que eso non sirve para nada, etcétera, etcétera. Así que nada, tedes as miñas webs e as miñas redes dispoñibles para dicirme o que queirades ou mandar un saudiño, tamén as de Centa, e nada, así que sempre dispoñible. Aprende dos maiores, niños pequenos, se non entende que trae traductores. Non é comercial, ni cultural, tentado a moral, señoritos da capital. K-pop. Perdón, máis alto? K-pop. Ah? Coreano, K-pop. Pop coreano. Pop coreano, aquí é máis raro que haxa pop coreano. Non, unha tendencia fai Sí. pouco, sí. E que máis? Que máis músicas? Rap? Alguén escoita rap? Sí, tamén. Escoita rap? Conocías a Dios que te criou, por exemplo? Coñecías a Dios que te criou, un grupo de ordes? Teñen moitos discos, busca Dios que te criou. Busca Boyanka Costova. Que máis grupos de rap? Bueno, Eu son mexicano, se rematar a carreira, eu son enxeñeiro civil. O que pasa que recicleime no castelán, verdad? Dale, compadrito, dale. Vamos platicar un pouquiño de como falábamos ali. Chegamos, saludamos. Que ole, carnal, que chica por todo, capturancita por tus venas. Yo pensé que ya moramos, pero te veo bien viboritas. ¿Cómo está usted? Ah, pues hay dos que tripa chacal maciza. Órale, carnal. ¿Y qué hace usted? No, pues aquí esperando por el chalfirete, ya me voy a chambear. Nomás cojo mis tiliches y pues ya me voy. Mira, nomás, ya llegó mi compadre en el carro. Mira nomás qué cara tiene, hasta parece guarura. Nomás le falta sacar la fusca para pantallarnos. Pues machico padre. ¿Qué hubo?
Os que entendedes castelán entendestes todo o que dixo, verdad? En todas as linguas a parte normativa, pero a realidade e a tradición oral de cada país é distinta. Palabra queres? A ver, dime algo. Aí non hai autobuses, hai camiones. En México en concreto, o autobús urbano pequeno